Boas tardes a todos e a todas. Hai unha serie de problemas técnicos o que impiden que a sesión se estea retransmitindo en directo, pero en todo caso queda a acta igualmente grabada e, por tanto, subirase ao canle habitual de YouTube así remate a sesión ou mañá ao largo da mañá, pero a emisión en directo non se vai poder efectuar por algún problema técnico e pensamos que poñernos a ver de que se trata e incluso correxilo, non sabemos o tempo que pode durar e incluso pode poñer en cuestión a gravación da acta. Por tanto, aceleremos a sesión así como nos vellos tempos. Entón, damos por comezada esta sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de marzo, no que a primeira novedade é que nos acompaña o novo secretario desta casa, Eleuterio Pena Lamas, a que aproveito para darlle a benvida e, polo menos neste ámbito, desearlle que non lle demos moitos problemas. O primeiro punto da orden do día é a aprobación da acta número 2/2026, que se corresponde coa acta da sesión celebrada o 26 de febreiro de 2026. Non sei se hai un comentario sobre a acta. Sí. Boas tardes a todos e a todas as presentes e a veciñanza que nos ven dende as súas casas. E, por suposto, darlle a benvida de parte do Grupo Socialista ao novo secretario. Respecto á aprobación da acta da sesión anterior, señor Bustelo, volvemos a situacións pasadas. Debemos de emitir de novo un voto negativo porque vostede nestes últimos 30 días de novo non respondeu ás cuestións que lle formulamos no pleno anterior e rogamos que volva vostede á senda dos últimos 2 meses e teña a ben responder a preguntas que moitas veces nos afecta ao grupo municipal, pero na maior parte lle afecta á veciñanza. Facemos alusión a preguntas tan importantes como o novo parque industrial, facemos referencia a ese asfaltado que vostede prometeu no parque de Taragoña e facemos referencia ao famoso ROM que lle afecta á veciñanza e que vemos que pleno tras pleno teñen que esperar esas 2, 3 e hasta 4 horas para poder comentar as cuestións que lle afectan no noso Concello. Por o cal, teña vostede a ben darnos a resposta para poder transmitirlle á veciñanza cal é a situación ao respecto. Moitísimas gracias. Votamos a acta, votos a favor, Reacción Común, Partido Popular e BNG, abstencións, votos en contra, os do Partido Socialista, por tanto, queda acta aprobada. O segundo punto da orde do día é a dación de conta das resolucións da Alcaldía e actas de Xunta de Goberno, particularmente as resolucións da Alcaldía que comprenden dende o número 194 ata o número 309, ditadas dende o 23 de febreiro de 2026 ata o 22 de marzo de 2026 e que teñen xunto que además documentación deste pleno, e dase conta tamén das actas de Xunta de Goberno que tamén foron trasladadas e que se corresponden coa acta número 4 da sesión extraordinaria do 20 de febreiro de 2026 e a acta número 5 que corresponde á sesión ordinaria do 5 de marzo de 2026. O terceiro punto da orden do día é a aprobación inicial, se procede, do orzamento, o cadro do persoal e o límite de gasto non financeiro do exercicio 2026. Ben, pois sometemos hoxe a consideración do Pleno da Corporación do Concello de Rianxo a proposta de orzamento para o exercicio 2026. Un orzamento que, no caso de aprobarse, será o orzamento máis elevado da historia do noso municipio, dado que ascende ata os 12.144.746,94 euros. É dicir, prodúcese un incremento de algo máis do 30% respecto das contas aprobadas para o exercicio 2024. Trátase dun orzamento no que, máis alá deste dato tan significativo, o importante radica en como se distribúen eses fondos. Faise priorizando aqueles eixos de actuación que vimos impulsando durante estes 3 anos de goberno. Faise poñendo o foco en proxectos de futuro que mellorarán a vida dos rianxeiros e das rianxeiras. Faise incluindo nel as propostas e demandas que fomos
recollendo dos veciños e das veciñas, así como moitas outras que os diferentes grupos municipais veñen formulando neste pleno, e faise tamén afrontando e corrixindo situacións que levaban moito tempo sen atenderse. Entrando en materia, como saben, os ingresos que conforman o orzamento divídense en 9 capítulos. En primeiro lugar, os ingresos directos, que ascenden a 2.995.174,05 euros e que supoñen un 24,66% do total de ingresos. Dentro deste capítulo, o principal ingreso é o IBI, que supón nel un 75,60%, cunha estimación de 2.264.435,37 euros. Moi lonxe deste, atoparíamos xa o imposto sobre vehículos de tracción mecánica, cunha estimación de 597.738,68 euros. Os impostos indirectos, por outro lado, supoñen un 4,26% do total de ingresos e ascenden a 517.082,27 euros. En relación ao orzamento prorrogado, suben de maneira considerable as previsións de ingresos a través dos impostos indirectos polo efecto do ICIO como consecuencia das importantes inversións registradas recentemente no noso municipio, máis concretamente no parque empresarial. As taxas, prezos públicos e outros ingresos ascenden a 1.224.667,39 euros, é dicir, o 10,08% do total. Destaca aquí a taxa por recollida do lixo, con 549.420,94 euros, así como as taxas relativas ao abastecemento e ao saneamento. Os ingresos a través da primeira ascenden a 215.000 euros, mentres que os ingresos a través da segunda ascenden a 199.801,04 euros. As transferencias correntes son de 5.595.847,37 euros e representan o 46,08%, mentres que os ingresos patrimoniais son de 4.760, o 0,04%. No caso das primeiras, compre destacar o importante incremento que se dá en relación á participación en tributos do Estado. A diferencia entre o orzamento do 2024 e a proposta de orzamento para o ano 2026 supera os 850.000 euros. A través destes 5 capítulos de operacións correntes, acádanse uns ingresos de 10.337.531,08 euros, é dicir, o 85,12% do total dos ingresos. Ademais, as operacións de capital ascenden a 1.378.020,02 euros, o 11,35%, e están divididas en alleamento de investimentos e transferencias de capital, onde se concentra o 10% do relativo a este apartado. Por último, as operacións financeiras ascenden a 429.195,84 euros, o 3,53%. Nestas, os activos financeiros son de 20.000 euros, o 0,16%, e os pasivos financeiros son de 409.195,84 euros, o 3,37%. O apartado de gastos, por outro lado, está composto por 7 capítulos divididos en operacións non financeiras e operacións financeiras. O gasto de persoal, con 3.731.339,14 euros, o 30,72%. Os gastos correntes en bens e servizos, con 5.695.430,38 euros, o 46,90%. Os gastos financeiros, con 52.750, o 0,43%. As transferencias correntes, con 365.865,41, o 3,01, e os investimentos reais, con 1.979.909,72 euros, enmárcanse dentro das operacións non financeiras, que supoñen un gasto total de 11.823.194,65 euros, é dicir, o 97,35% total dos gastos. En canto ao apartado das operacións financeiras, cabe sinalar que este se compón por 2 capítulos, os activos financeiros, con 20.000 euros, e os pasivos financeiros, con 301.452,29 euros. Por tanto, as operacións financeiras contemplan un gasto total de 321.452,29 euros, é dicir, o 2,65% do total dos gastos. Entrando un pouco máis no detalle dos gastos, en particular no que ten que ver coas operacións non financeiras, compre chamar a atención sobre varias cuestións importantes. Como dixen, os gastos correntes en bens e servizos
chegan case aos 5,7 millóns de euros e supoñen case a metade dos gastos dese apartado. Seguen sendo moi relevantes neste apartado os gastos que teñen que ver coa recollida e o tratamento do lixo, o alumeado público, a limpeza viaria, a saúde pública, a xestión da EDAR ou o suministro eléctrico para a instalación da propia EDAR e o conxunto da rede de saneamento. En total, estes gastos suman máis de 1.650.000 euros. Porén, compre sinalar tamén que nestes últimos 3 anos se ven facendo un importante traballo orientado a reducilos. Próximamente licitaremos o contrato de suministración de enerxía eléctrica, o que incluirá o alumeado público, máis tamén o conxunto das instalacións municipais a través da Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias. Un sistema de compra centralizada ao que nos adherimos xa fai uns meses e que, tendo en conta a situación actual e a experiencia de outros municipios, suporá un aforro anual moi importante. A isto súmaselle a actuación que está en marcha para renovar as luminarias da vila de Rianxo. Grazas a unha axuda por importe de 547.364,30 euros a que accedemos no marco da segunda convocatoria do Programa de Axudas para Proxectos Singulares de Renovación das instalacións de alumeado exterior municipal do IDAE, dependente do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, cambiaránse máis de 500 luminarias da vila por outras moito máis eficaces e eficientes. Agardas así a cadar un aforro anual de aproximadamente 50.000 euros só con esta actuación. Son previsións de aforro que se fan non en base a ocorrencias ou a hipóteses interesadas, en absoluto. Do que estamos falando é de seguir levando a cabo medidas como as que vimos implementando nestes últimos anos e que xa se están notando nas arcas municipais. E como dato mata relato, como se soe dicir, vexan o exemplo. No ano 2023, o gasto registrado en enerxía eléctrica foi de uns 780.000 euros. Porén, o gasto en enerxía eléctrica registrado no ano 2025 foi de 500.000 euros. É dicir, houve un aforro de algo máis de 100.000 euros ao ano. Por outro lado, como saben, vense traballando tamén na licitación do contrato de recollida do lixo. Para iso, axudicouse a realización do traballo técnico orientado, por un lado, a avaliar a situación actual do servizo e, por outro lado, a formular a proposta de reorganización e a funcionamento a futuro. Neste senso, evidentemente, a proposta nunca se afastará do espírito da normativa vixente e, en particular, do disposto na Lei 7/2022 de 8 de abril de residuos e chans contaminados para unha economía circular que ten como un dos seus principais obxectivos reducir a cantidade de residuos xerados e reforzar a recollida separada. Con este obxectivo, impulsamos medidas como a posta en funcionamento do denominado colector marrón, a instalación de composteiros comunitarios en diferentes puntos da vila e o reparto de case 200 composteiros individuais durante todo este tempo. Todas estas medidas, ademais de traer moitos outros beneficios, redundarán nunha menor xeración de residuos e, en consecuencia, teremos un menor gasto no relativo á súa recollida e ao seu tratamento. Aínda dentro deste apartado, temos que falar tamén da EDAR, da Estación Depuradora de Augas Residuais. Como saben, en xaneiro do ano 2023, o Consello de Rianxo asumiu a xestión desta importante instalación e con ela asumiu tamén un importante incremento do seu gasto corrente, uns 300.000 euros ao ano. Durante este tempo, vense levado a cabo diferentes actuacións e mantivéronse múltiples xuntanzas de traballo cos responsables de Augas de Galicia, a última o pasado 3 de marzo, coa finalidade de explorar o mecanismo habilitado e regulado a través do Decreto 59/2013 do 14 de marzo, polo que se desenvolve a Lei 9/2010 do 4 de novembro de Augas de Galicia en materia de execución e explotación de infraestructuras hidráulicas. Segundo o acordado, nas próximas semanas remitiránnos unha proposta de convenio para avaliar a conveniencia de transferir a xestión da instalación, algo que en todo caso terá que dirimir este pleno. Con todo, o gasto corrente é elevado porque, aínda con responsabilidade, se consolidan importantes liñas de actuación exixentes tamén en relación co gasto. Neste senso, cabe destacar que se mantén a aposta deste Goberno por seguir destinando fondos propios á mellora dos espazos públicos, á mellora do mobiliario urbano e á mellora dos accesos ás diferentes aldeas do noso municipio. Tamén se mantén a aposta deste Goberno por servicios tan importantes para a veciñanza como é o Rianxo Madruga, un programa que foi posible grazas á súa incorporación no Orzamento 2024 e que hoxe é xa unha realidade asentada que se pode seguir mellorando.
En relación ás transferencias correntes, o orzamento proposto para o exercicio 2026 incorpora tamén novidades a destacar en relación co orzamento aprobado para o exercicio 2024. Auméntase considerablemente o importe destinado ás axudas para a adquisición de material escolar e dispositivos electrónicos. Auméntase o importe destinado a financiar as subvencións que a súa vez se destinan a entidades e clubs deportivos. Consolídanse as axudas destinadas a apoiar a actividade das AMPAs do noso municipio. Consolídase as axudas para apoiar a Cofradía de Pescadores Virxe do Carme de Rianxo. Consolídase tamén as subvencións orientadas a fomentar a apertura de novos comercios e de novas empresas en Rianxo, e mantéñense as subvencións nominativas ás entidades sociais e entidades culturais, incorporando unha subvención nominativa á Fundación Castelao. O capítulo de investimentos reais, o capítulo de investimentos, incorpora tamén importantes novidades que cabe destacar. As aportacións de subvencións que están pendentes de resolver e outras actuacións como melloras nos campos de fútbol municipal, adquisición de novas marquesiñas ou mobiliario urbano, como antes comentaba, súmanse importantes previsións de gasto para cofinanciar proxectos comprometidos por outras administracións. Estoume referindo á posta en valor do Hórreo do Araño, coa mellora do seu entorno e accesos, á construción dunha senda peonil a carón da ASE 305 entre a Casilla e Outeiro, na parroquia de Tarajoña, a rehabilitación das dependencias do Paso de Rianxiño para convertelo no ansiado centro de día ou a mellora do paseo marítimo a carón do Castelo da Lúa. Proxectos derivados do traballo institucional levado a cabo durante este tempo e que, máis axiña que tarde, será unha realidade para o disfrute de todos os rianxeiros e as rianxeiras. Quero poñer en valor estes proxectos que son froito da colaboración entre as diferentes administracións, nomeadamente coa Deputación da Coruña e coa Xunta de Galicia. En relación a esta última, cabe destacar tamén o compromiso de cesión da parcela situada a carón do Auditorio de Rianxo coa finalidade de que poida ser empregada pola veciñanza de Rianxo. O convenio, a través do cal se materializará a sesión, está en elaboración neste mesmo momento, onde tiven a ocasión de falar del coa conselleira do Mar. Mais, xa na proposta de orzamento para o exercicio en curso, se prevé unha importante cantidade para comezar a traballar nese espazo en canto sexa posible. Porén, a principal novidade deste orzamento está, sin ningún tipo de dúbida, no seu capítulo primeiro. Un capítulo primeiro que se aumenta de maneira considerable con respecto ao orzamento aprobado no ano 2024. Pasa dos 3.174.924 euros aos 3.731.339 euros, como dixen antes. É dicir, aumenta en máis de 550.000 euros. Este considerable aumento débese fundamentalmente a dúas cuestións. Por un lado, a dotación dos importes necesarios para cubrir unha serie de prazas que se crearon a través das ofertas de emprego aprobadas no ano 2024 e no ano 2025. Estas son unha praza de técnico ou técnica en intervención, unha praza de técnico ou técnica en tesourería, unha praza de arquitecto ou arquitecta técnico e unha praza de traballador ou traballadora social. É dicir, un total de 4 importantes reforzos para 4 departamentos do Consello que veñen asumindo unha gran carga de traballo. Por outro lado, o aumento que se produce no capítulo primeiro obedece ao compromiso adquirido pola Alcaldía de poñer as bases no orzamento para o exercicio 2026 da aplicación da que será moi axiña a primeira relación de postos de traballo do Consello de Rianxo. Destinamos a esta finalidade un importe total de 300.000 euros, unha importante cantidade coa que queremos comezar o antes posible a corrixir a situación absolutamente anómala na que nos atopamos na actualidade. Todo isto enmárcase nunha estrategia de mellora das condicións laborais do persoal municipal que se ven levado a cabo dende o primeiro minuto do presente mandato. Ademais da creación destas novas prazas ás que antes aludía, tamén se aprobou unha oferta especial na que se incluíron unha serie de prazas estruturais non incluídas inicialmente no proceso de estabilización levado a cabo en cumprimento do disposto na Lei 20/2021 do 28 de decembro de medidas urxentes para a redución da temporalidade no emprego público. Desta maneira, a través do mecanismo habilitado no artigo 20.2.4 da Lei 31/2022 de 23 de decembro dos Orzamentos Xerais do Estado para o ano 2023, incluíronse na devandita oferta especial as seguintes prazas co obxectivo de reducir a temporalidade. 3 prazas de conserxes en centros de ensino, unha praza de técnico ou técnica en museos,
2 prazas de auxiliar de policía, unha praza de conserxe de instalacións deportivas e 7 prazas de operarios ou operarias para a limpeza de praias, das cales 2 están reservadas a persoas con algún tipo de discapacidade. Neste senso, cabe dicir tamén que se reconverteron 3 prazas de auxiliar administrativo ou administrativa en 3 plazas de administrativo. Unha modificación que supón, además de mellorar as condicións dos postos, axustalos á realidade da administración pública do presente século, evitando, por tanto, que aconteza iso tan habitual de que unha determinada persoa acabe levando a cabo ao longo da súa xornada tarefas que non lle corresponden dado que se asocian a postos dun nivel superior. Por outro lado, deuselle a oportunidade a todos os traballadores e traballadoras que aínda tiñan unha xornada a tempo parcial de pasar a xornada completa, unha bella demanda das persoas afectadas e para o que se mobilizaron xa no ano 2024 uns 35.000 euros. Como se pode ver, vense levando a cabo esa estrategia de mellora das condicións laborais do persoal sempre que hai ocasión de facelo. Temos por diante culminar o reto maior coa aprobación desa primeira relación de postos de traballo, un importante documento no que se ven traballando con intensidade e que non só mellorará as condicións laborais do 100% da plantilla, senón que tamén se converterá nunha ferramenta fundamental para evitar que esas condicións volvan a estar conxeladas outros 30 anos. Quero aproveitar este comentario para poñer en valor o traballo diario de todas e cada unha das persoas que traballan nesta administración. Os consellos son as administracións máis próximas á cidadanía e isto, en consecuencia, ten unha serie de dificultades no día a día, aínda que tamén supón unha enorme gratificación, dende o meu punto de vista. Esta circunstancia exixe tamén compaxinar a profesionalidade no trámite dos diferentes asuntos co trato directo cos e coas administradas, algo no que a amabilidade, a comprensión e a solidariedade debe ser a base. Neste senso, non podo senón recoñecer a labor do conxunto do cadro de persoal desta casa e sentirme tremendamente afortunado de poder compartir con eles e con elas algúns hoxe aquí presentes o día a día. Como lles teño dito, cando dentro de uns meses me incorpora á miña praza na administración pública, agardo desenvolver a miña labor da mesma maneira que eles e que elas o fan. Mais se cabe, tendo en conta que o Concello de Rianxo non soubo ou non quixo corresponder á dedicación dos seus traballadores e das súas traballadoras durante todo este tempo, hai que dicilo. E dende a miña actual responsabilidade, só podo disculparme por iso. Véñense dando situacións de injustiza que se teñen que corrixir á maior brevidade posible e temos diante de nós unha venta de oportunidade para poder facelo. Agardo que, por fin, todos e todas saibamos estar á altura de que o momento exixe. O de hoxe non é un pleno máis, non cabe dúbida, mas tampouco este é un orzamento máis. Como dicía ao comezo, máis alá de acadar a cifra máis alta da nosa historia, o importante deste orzamento é todo aquilo que nos permite seguir facendo e, sobre todo, todo aquilo que podemos comezar a facer. A proposta que hoxe se somete á consideración do Pleno da Corporación é a mellor proposta posible, unha proposta traballada e seria, que ven a demostrar a capacidade de xestión deste Goberno. Deixeme darlle un dato neste senso. Facía máis de unha década que un Goberno non presentaba as contas para o exercicio en curso no primeiro trimestre do ano. Unha proposta que nos habilita a seguir mellorando os servizos municipais, os espazos públicos ou as nosas aldeas, a seguir fortalecendo o noso tecido asociativo e a poñer en funcionamento programas que melloren a calidade de vida do conxunto dos rianxeiros e das rianxeiras. Unha proposta que nos habilita tamén a mellorar as condicións laborais das persoas, que, en última instancia, fan posible todo o anterior. Antes de abrir o correspondente turno de intervencións dos grupos municipais, quero tamén darlle as grazas dunha maneira moi particular á nosa interventora, Patricia Fernández, que nestas últimas semanas afrontou un labor ímprobo sen o cal hoxe non estaríamos abordando este asunto. Grazas, Patri, moitas grazas tamén a todos e a todas, e abrimos ahora sí un turno de intervencións. Benejá. Moitas grazas e moi boa tarde a todos e a todas e a benvida ao novo secretario tamén. O obxectivo principal do orzamento municipal é ordenar os recursos económicos do Concello para dar forma a obxectivos políticos e atender así as necesidades e demandas das áreas sobre as que o Concello ten competencias e obrigas. O borrador debe ter en conta estas necesidades, ordenalas, xerarquizalas e darlle cabida no documento de orzamentos que se presente.
A normativa sobre facendas locais, as avaliacións económicas realizadas periódicamente polos servizos económicos municipais, xunto coa prudencia e a responsabilidade, deben ser elementos que dirixan a elaboración do borrador de orzamentos. Ademais, nunha administración democrática e participativa, a posibilidade de participación efectiva e real de todas as organizacións políticas é garante de que os orzamentos se elaboran sobre unha base ampla e sólida, ben asentada e respetuosa coa diversidade de opinións e pareceres que representan a corporación municipal. Ao Grupo Municipal do BNG preocúpalle que o proxecto e borrador que se presenta non teña en conta estes principios necesarios se desexamos entregar un proxecto que serva, efectivamente, para ordenar a actividade política e de xestión do Concello, e se faga en interese de todos e de todas as veciñas, entidades e empresas. Cando se comunicou aos grupos políticos que se estaba na intención de presentar o borrador de orzamentos neste mes de marzo, non se presenta un documento aberto que posibilite valoracións e achegas que axuden a melloralo. A Comisión de Facenda convócase, desconvócase e vólvese a convocar de xeito atrapallado. Non existiu na reunión da Comisión unha intención de abrir o proceso de elaboración dos orzamentos á participación dos grupos políticos, senón, máis ben, tentábase cumprir un trámite regulamentario para levar o documento, xa pechado, ao debate plenario. Esta actitude que pon trabas á participación é consecuencia de entender a institución municipal como supeditada aos intereses particulares do grupo de goberno Rianxo en Común. A opinión dos outros grupos é non só superflua, senón molesta. E, polo tanto, deséñase un proceso que trabe a posibilidade de participación. E non se fai isto por desleixo, rutina ou prazos. O que se intenta con estas prácticas é agochar a rechamante falta de rigor e de responsabilidade sobre o que se asenta o documento. O informe que elabora a intervención municipal á liquidación do 2024 no punto segundo do apartado de diagnose da situación económica do Concello de Rianxo di: a Facenda municipal estáse consolidando nunha situación de insuficiencia orzamentaria, que supón un atranco na xestión de cuestións fundamentais para o municipio, sen prexuízo dos efectos negativos que a morosidade comercial supón nas empresas, especialmente as máis pequenas. Na actualidade, prácticamente todos os servizos municipais xestionados de forma indirecta a través de empresas están nunha situación precaria, con contratos vencidos. No 2023, isto supuxo a contratación pola tramitación de emerxencia nos servizos de recollida do lixo e no saneamento. Esta emerxencia non está xustificada, xa que deriva dunha falta de acción e planificación. Pero non se trata únicamente dunha falta de planificación das prioridades administrativas, senón tamén da necesidade de tomar decisións de política fiscal. Neste párrafo, Intervención está advertindo, en primeiro lugar, que a insuficiencia orzamentaria está xerando unha situación de morosidade comercial con efectos negativos nas empresas máis pequenas do noso Concello. Advirte tamén que os servizos municipais que se corresponden coas competencias obrigatorias do Concello, como é o abastecemento de auga, o saneamento, a recollida do lixo e o alumeado público, están nunha situación administrativa e económicamente gravemente precaria. Pois ben, o orzamento que se presenta, lonxe de atender e dar respostas a estas advertencias da intervención, non só as obvia ou as esquece, senón que, ademais, contrarías. O borrador contén propostas que van na dirección contraria. En primeiro lugar, non se inclúe a débeda comercial de 2025 no orzamento de 2026. É dicir, non se toma en conta atender as débedas contraídas cos proveedores en 2025 e pendentes de pago e que a día de hoxe, 26 de marzo, suman a cantidade de 542.578 euros. En segundo lugar, os servizos máis básicos municipais que responden ás competencias de obrigado cumprimento e dos que a intervención municipal advirte que están en situación de grave precariedade
non só non se dotan de máis creto, senón que o creto escaso que tiñan réstase. Detallo a seguir o recorte que se realiza ás distintas partidas referidas aos servizos públicos. En saneamento, réstase 206.288,73 euros. En abastecemento de auga, 13.053 euros. En recollida de lixo, 42.404 euros. No tratamento de residuos, 127.674 euros. Na limpeza viaria, 6.253 euros. En alumeado público, 163.290 euros. En medio ambiente, 148.209 euros. Hai un desaxuste entre os cretos iniciais previstos para este orzamento e o gasto efectivo do 2025 de 751.578 euros. Se a este desaxuste sumamos a débeda comercial que se exclúe deste orzamento, o orzamento obvia obrigas de gasto por importe de 1.294.156 euros. Non hai neste borrador intención de rigor, tampouco hai de respeto, nin de responsabilidade. Mais esta falta de rigor non para con estas propostas que obvian atender as débedas coas empresas proveedoras do Concello de Rianxo e que sustraen recursos aos servizos básicos de abastecemento de auga, recollido de lixo, saneamento, alumeado. Realízase unha previsión de ingresos non axustada ao rigor do que son os ingresos previstos certos e suficientemente acreditados. O borrador de orzamento prevé que a participación nos tributos do Estado sexa de 3.150.842,70 euros, fronte a unhas previsións iniciais de 2.440.941 euros, que se corresponde co previsto nos orzamentos do Estado prorrogados. Faise esta estimación en base ao borrador de orzamentos do Estado para o 2026, que non foi nin debatido nin por suposto aprobado. Prevese así un incremento incerto, inseguro e non suficientemente acreditado dos ingresos de 709.901 euros. Como dicía antes, non se facilita a participación, por resultar molesta, porque a participación pode poñer en evidencia a falta de rigor coa que se elaborou o borrador de orzamentos. Mais esta falta de responsabilidade coa institución que representan non é casual. Ten un obxectivo claro: dispoñer de recursos para preparar o ano electoral, restándoos aos servizos e obrigas principais do Concello. A mesma irresponsabilidade que no seu momento tiveron cando votaron en contra do Pexón ou do creto para a rehabilitación do Paso de Martelo. Cando non hai máis obxectivo que sobrevir electoralmente, autorreproducirse nas institucións, efectivamente fallan os principios de honestidade coas responsabilidades que se asumen. O Concello de Rianxo necesita unha política que mellore e incremente os recursos dispoñibles para atender as necesidades máis perentorias. Unha das vías é comprometer e exixir das administracións con responsabilidades que atendan as súas obrigas. O Concello de Teo recibe da Xunta 780.000 euros para investir no centro de día. Son suficientes os 172.000 que recibe Rianxo da Deputación? Onde está o compromiso da Xunta? Quen se vai facer cargo da posta en marcha do servizo? Que previsións económicas se contemplan? Que previsións de actuación ten a Xunta na Galiña Azul e nos demais centros educativos? En que ten mellorado a Xunta na súa colaboración coa prestación do SAF? Xa ten incrementado a súa achega por hora de atención? Ten comprometido algunha colaboración para a rehabilitación integral da sede de servizos sociais? Dende o Grupo Municipal do BNG lamentamos a presentación deste documento, falto de credibilidade e de responsabilidade na súa elaboración. Preocúpanos que o documento en sí non fai senón priorizar os intereses electorais de Rianxo en Común por riba das necesidades do Concello. O Grupo Municipal do BNG non vamos a apoiar este proxecto. Polo tanto, imos absternos. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular.
Ola, boas tardes a todos e a todas. Darlle a benvida ao novo secretario e disculpar a ausencia do noso portavoz por traballo. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular queremos facer unha valoración responsable e constructiva dos orzamentos para o exercicio 2026, nos que se inclúe o correspondente anexo de persoal. En primer lugar, recoñecemos que se trata dun documento que garantece o funcionamento ordinario do Concello e a prestación dos servizos básicos á veciñanza. Algo fundamental e que sempre imos apoiar cando se prioriza o interés xeral. O anexo de persoal reflite unha estrutura consolidada, con especial peso en áreas claves como os servizos sociais, a seguridade, o mantenimento de servizos e a atención administrativa, o que evidencia a necesidade de dar continuidade a esos servizos públicos esenciales. Dende o Partido Popular consideramos positivo que se manteña o esforzo en ámbitos sensibles como a atención social e educativa, os servizos municipais básicos e o funcionamento administrativo do Concello. Agora ben, tamén queremos deixar claro que estes orzamentos son continuistas e, ao noso xuicio, poderían ser máis ambiciosos en determinados aspectos, especialmente no que respecta a optimización de recursos, planificación a medio prazo e impulso de novas iniciativas que contribuían ao desenvolvemento económico e social de Rianxo. O noso grupo entende que hai marxen de mellora na organización e na eficiencia de algúns servicios, así como na definición dunha estrategia máis clara de futuro para o Concello. Con todo, e desde unha posición de responsabilidade institucional, non imos poñer obstáculos a uns orzamentos que permiten o funcionamento do Concello e a continuidade dos servizos públicos, aínda que seguiremos traballando para melloralos e introducir propostas que consideramos necesarias. E precisamente por responsabilidade queremos rematar cunha cuestión. É necesario e urxente que o Goberno leve ao pleno ordinario do mes de abril a relación de postos de traballo e RPT para a súa aprobación. Rianxo non pode seguir funcionando sen esa ferramenta básica de organización e planificación, porque se de verdad queremos mellorar os servicios, optimizar recursos e dar un paso adiante como Concello, hai decisións que xa non poden esperar máis. En definitiva, o Partido Popular de Rianxo manterá unha actitude constructiva, apoiando o que sexa positivo para o municipio e exercendo unha posición firme, responsable e exixente cando sexa preciso. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Pues volvemos a este pleno cun debate que por desgracia xa non é novo e que afondamos un poquinho máis en esas palabras que comentaron os compañeros do resto da oposición, e reiteramos a falta de diálogo, a opacidade na xestión e a ausencia dun proxecto transformador claro para Rianxo. Vostede afirma que este documento nace dunha escoita activa, pero a realidade é de que non houbo ninguna negociación política nin vontade de acordo cos grupos da oposición. E iso é unha debilidade importante nun documento destas características. Señor Bustelo, vostede non foi capaz de respondernos en comisión informativa a por que non nos respondeu. Xa non é que dispuxéramos desa reunión, pero ningunha resposta a esa solicitude de reunión do día 20 de febreiro de 2026, onde lle remitimos unha carta cunha serie de puntos que consideramos importantes para a elaboración destes orzamentos. A casuística que se dá é que nas exposicións que vostede fai sobre este orzamento debemos recoñecer que sí que temos uns puntos de coincidencia. Vostede asume, entendo que ese discurso que lle plantexamos, e facemos referencia a puntos importantes que aparecían reflexados aí, como era a aplicación da RPT, vostede o fai. Temos que destacar que este grupo municipal leva poñendo no debate político a RPT dende 2024. E o fixemos porque consideramos que é importante a función municipal e a parte administrativa. Así o pensamos e así o expuxamos. Hasta tal punto que comprometemos a aprobación deses orzamentos en 2025 que vostede non presentou e que estábamos dispostos a aprobalos con unha única condición, que era a implementación real da RPT. Nos alegra que veña en este orzamento unha cuantía reflexada para esa aplicación futura. Falamos das axudas ás AMPAs, falamos das infraestructuras deportivas. Vostede fala dunha pista
nova, e nós o que queremos é solventar as deficiencias que teñen as pistas actuais, as infraestructuras deportivas actuais. Falamos da dinamización comercial, vostede aposta por 10.000 euros, cando o Grupo Municipal Socialista xa presentou unha moción en 2025 que era necesario 20.000 euros, 10.000 euros a cada asociación. Non existindo a día de hoxe Somos Rianxo, pois o correspondente sería que lle otorgáramos a ARI eses 20.000 euros e pudera desempeñar esa labor de dinamización comercial. Falamos de mantemento público, pero en cambio vostede non fai mención a un aspecto que é de especial importancia para este grupo, que é o solo industrial. Creo que o levamos reiterando e expoñendo en todas e cada unha das nosas intervencións que é necesario avanzar en ese sentido e non temos resposta ao respecto. Vemos noticias publicadas en prensas que nos xenera dúdas, sabemos que están vostedes facendo un estudo, pero a día de hoxe, a pesar de solicitarlo por registro, pois non temos ningún documento oficial por parte do Concello que nos reflita en que situación está ese estudo. E, por outro lado, falamos dos servicios municipais, da situación de precariedade que están os servicios municipais e que vostede, en 2023, mencionaba e propoñía e prometía aspectos tan importantes como era a municipalización do SAF, municipalizar o servicio da xestión integral do ciclo da auga. Falaba dunha serie de situacións que 2 anos e medio despois, casi 3, pois non é que non estean feitos, é que nin se están mencionando. Co agravante, ademais, de que se incorporan novos servicios a esta situación de precariedade, como é o caso da piscina municipal. 2 anos sin contratos, sin viso de solución, e ademais nas partidas que reflexa o orzamento pois non aparece unha mellora que permita aventurar que se poida solucionar esa situación contractual. A esta situación vostede creo que é determinante para amosar o talante de cada quen. Máis alá desa mensaxe que se quería trasladar fora deste pleno de que o Partido Socialista está e que vota en contra de todo, anímolle a que fa unha reflexión profunda sobre o acontecido nesta legislatura e amose a realidade de cal foron as votacións do Partido Socialista e cantos proxectos quedaron sin executar porque o Partido Socialista votou en contra. No que respecta aos orzamentos, en sí non vamos a facer un análisis tan extenso e profundo porque ao final eu creo que é importante avanzar e permitir que se desenvolvan, pero sí que debemos de matizar certos aspectos. En primeiro lugar, estamos ante un orzamento que medra, pero non é por unha cuestión de mellora da xestión, señor Bustelo. Estamos ante unha situación de marketing sin contenido, porque se escoitamos a súa proposta de exposición de orzamentos, o veremos de forma clara. É dicir, o orzamento medra en boa medida por factores externos, alleos á súa xestión. Con previsións, ademais, entendemos que pouco rigurosas. Cito textualmente: a través deste orzamento de récord que demostra a capacidade de xestión deste goberno. Priorizamos aquelas cousas que os consideramos máis importantes para a veciñanza e para o funcionamento da administración. Un exemplo desta situación, Bustelo, é as transferencias do Estado. O Concello prevé uns ingresos de 3.251.000 euros e, en cambio, as previsións oficiais nas páxinas que consultamos nas páxinas do Estado aparece 3.051.183 euros. E se afondamos un poquinho máis nos pagos a conta dos últimos 3 meses, veremos que están en torno aos 245.000, que se facemos un balance, pois chegaremos aos 290 e pico mil euros. Entendemos que esa diferencia de 200.000 pois sexa unha previsión. En todo caso, creemos que é unha previsión a alza, o cual nos xenera incerteza e pon en cuestión esas contas que vostedes presentan hoxe. Así mesmo, descoñecemos o resto de transferencias das outras administracións, xa que, de novo, nos emiten uns informes no que as descripcións non se poden ver. E creo que xa reiteramos en multitude de ocasións que, por favor, nos remitiran en outro formato onde podamos ver as descripcións de forma correcta. É dicir, os PDFs que nos mandan aparecen simplemente uns epígrafes cortados, sobrevenidos, e entonces non somos capaces a determinar realmente a que situación se corresponde cada epígrafe. No segundo lugar, señor Bustelo, un dos incrementos que vostede fixo alusión na súa exposición e que achaca a súa xestión é o incremento do ICIO, e tampouco corresponde á súa acción de goberno.
sino que vostede o que está facendo é aproveitando o traballo previo feito na ocupación de solo industrial por outro grupo de goberno. É dicir, estánse recollendo os resultados das legislaturas anteriores. O traballo administrativo, evidentemente, o están facendo vostedes, sin lugar a dudas, pero o reto é a ocupación do solo industrial e xenerar novo solo industrial. Pero non vemos que ese modelo cambie. Creo que é un mismo modelo continuista de 2023 e que vostedes teñen esa marcha posta e non pretenden modificar absolutamente nada nese eido. Máxime, a sabendas de que o solo industrial na Barbanza escasea. Salió unha noticia na Voz de Galicia recentemente onde os concellos están nunha situación de dudas sobre a implementación ou a aplicación do solo industrial e Rianxo, exactamente, descoñecemos cal é a situación. Imos camiño de 3 anos sen avances en ese sentido ou por menos sen avances coñecidos por parte do noso grupo. En terceiro lugar, señor Bustelo, preocúpanos a orientación do gasto. E, insisto, non vamos a profundizar de forma exhaustiva, pero debemos de remarcar, señor Bustelo, a súa memoria selectiva. E vou citar textualmente o que decía vostede e que lle criticaba a Xunta, creo que era por alá do 2020 ou 2021. Decía vostede: o orzamento turístico a cargo de Rueda non só é o maior da historia da Xunta, tamén resulta significativo que, dende que ten as competencias en materia, turismo teña asignadas nas contas públicas maior orzamento que cultura. Pois ben, aplíquese o conto, porque neste orzamento que hoxe presenta incrementase 120.000 euros nas partidas destinadas a festexos, mentres áreas como cultura, deporte ou servicios básicos apenas evolucionan. Dá a sensación que vostede prioriza o escaparate fronte aos cambios estructurais. Tamén hai cuestións que evidencian esa falta de rigor na xestión e, sobre todo, que amosan un problema de credibilidade, porque, ao final, o que estamos expoñendo hoxe, señor Bustelo, é a credibilidade da veciñanza ante a presentación duns orzamentos. Vostede utiliza sempre ese doble rasero, esa media verdade. E fai alusión vostede a que en 2021 o Concello de Rianxo gastaba na área de deportes en subvencións aos clubes deportivos 34.850 euros. Señor Bustelo, no 24, no 23 e no 25, vostede gastou o mismo. Gastou o mismo. E exactamente, ademais, o que nos ten que explicar é por que no Plan Estratégico de Subvencións aparecen reflexadas 45.000 euros. Exactamente os mismos que anuncia ahora que se van a implementar. Esa é un poquinho a situación sobre como plantexamos este orzamento. Unha falta de credibilidade. Máis alá dos números, dos problemas aos que nos parece neste orzamento, non hai avances en cuestións fundamentais. E reiteramos, ningunha planificación real para a municipalización ou a licitación do servicio do SAF, sen solución para o servicio integral de auga nin para as pistas, nin para a piscina municipal, con máis de 2.500 usuarios que pasan por esas instalacións. Non vemos que as partidas teñan previsión de mellora destes servicios e sen medidas concretas do aforro enerxético. Oxalá se poida adherir de forma rápida e se vexa de forma inmediata ese aforro que vostedes falan por adherirse á central de contratación da CEGAM. Pero permitirnos que teñamos as dúbidas, porque en 2024 xa escoitamos o mismo. Entón, en que mes exactamente se vai a facer eso? Porque se fai en noviembre, as previsións de aforro van ser escasas, e se a aplicación do proxecto do IDAE para o cambio de luminarias por luces LED tamén se executa en novembro, pois permíteme dudar de que teñamos un aforro no 2026. En todo caso, nos alegra que sigan polo camiño do aforro, os instamos a que sexan dilixentes e sexamos capaces a conseguir ese aforro que vostedes plantexan. E no capítulo do persoal, saudar ao persoal que hoxe está aquí presente, supoño que xenera moita expectativa que por primeira vez se poida facer esa retención de 300.000 euros vinculados a RPT,
pero insistimos máis no mesmo. A posición do Grupo Socialista non nos imos a conformar con que apareza unha consignación no orzamento. O que queremos é unha aplicación de RPT e rogaríamos, ademais, que o Grupo de Goberno se comprometa tamén a quitar os orzamentos en 2027 e que se volva a reiterar ese compromiso co persoal e volva a aparecer no orzamento de 2027 calquer incremento vinculado a esa RPT. En todo caso, eu creo que é interesante tamén facer un balance sobre os datos que amosan os informes de intervención e, concretamente, no ano 2024 o gasto en persoal foi de 3.600.000 e pico euros, co cual, analizando un pouquinho a situación que plantexan agora de incremento de 300.000 euros para chegar aos 370.000 euros con todas as casuísticas laborais que teñen pendientes cos incrementos que se propoñen, pois nos parece unha situación, creo que un pouquiño xusta e que nos vai obligar seguramente en algún momento pois a tomar medidas de aforro en algún servicio, por senón o normal é que en 2024 despilfarramos o traballo ou como se xestionou. Esa é un pouquiño a situación que teñen que explicar porque nos parece algo xusta. En definitiva, señor Bustelo, este é un orzamento que medra máis que por xestión e por inercia externa, que presenta dúbidas no rigor e que non aborda os retos estructurais do Concello. Non hai modificacións que nos inviten a pensar en ese futuro que vostedes plantexan de Rianxo 2030, que nos gusta, pero nos gustaría máis escoitar ese mensaxe de Rianxo 2030 en 2023. Porque en 2023 había un grupo que plantexaba un proxecto que era Rianxo 2435. Ese era o reto dun grupo municipal e que entendía que Rianxo tiña que avanzar cara ao futuro, non durante 4 anos. Non compartimos, señor Bustelo, as prioridades destes investimentos. Por iso, dentro do Partido Socialista de Rianxo, queremos facer tamén unha petición clara. Precisamos un debate aberto, de calidade, onde todos os grupos podamos participar en igualdade, sen limitacións no uso da palabra e con verdadeiro respeto institucional. Creo que non é de recibo que non haxa ningunha reunión dos grupos municipais en 2 anos e medio, camiño de 3. Non houbo máis que 2 xuntas de voceiros, o que amosa un pouquiño o talante deste alcalde. A pesar de todas estas consideracións, este grupo vaise abster. Temos diferentes criterios, temos unha visión da política totalmente diferente e creo que esta abstención amosa que Rianxo non pode verse perxudicado por a falta de diálogo deste goberno. Por lo tanto, por responsabilidade, o noso grupo optará pola abstención. E facémolo cunha última mensaxe clara. É necesario, señor Bustelo, máis rigor, máis cumprimento da palabra dada e unha política centrada nas verdadeiras prioridades da veciñanza. Moitísimas gracias. Creo que se esqueceu de plantexar unha emenda que tiña anunciada. Si é que a mantén, se non... Disculpa, señor alcalde, ao recibir o correo de que estaba aceptada, pensei que sería vostede o propoñente e que faría esa proposta, pero en todo caso, pois o plantexamos. Bueno, non sei se vos chegou aos grupos a proposta de emenda que se mandou onte, nunha hora un poquinho intempestiva, é certo, pero creo que con tempo suficiente como para entender, porque non é máis que refrendar unha moción que presentamos en febreiro de 2025 para a modificación da base 27 das bases de execución orzamentaria. En aquel momento, presentamos un documento un poquinho máis extenso porque creemos que ten que haber ese control plenario sobre certas situacións, máxime nun goberno en minoría, e paso a ler o texto da emenda. Engadir un novo punto na base 27 na regulación das subvencións dentro do apartado 5, procedimento de execución orzamentaria, coa seguinte redacción. Punto 5.1 bis. Calquera modificación das cuantías previstas no Plan Estratégico de Subvencións deberá ser aprobada polo Pleno Municipal mediante acordo expreso. A xustificación da emenda. A xustificación legal fai referencia á Lei 38/2003 xeral de subvencións
No artículo 8, esta lei obriga que as subvencións se axusten ao Plan Estratégico de Subvencións, dado que o orzamento, que é o sustento económico do plan, é competencia do Pleno. Calquera alteración nas súas cuantías deben ser ratificadas polo mesmo órgano para garantir a coherencia normativa. E fai referencia tamén á Lei 7/1985. O Pleno ten a facultade de aprobar as bases de execución. Esta emenda exerce esa competencia para reservar ao Pleno a decisión sobre cambios nas cuantías das axudas. É dicir, non ten sentido que hoxe aprobemos aquí as bases de execución orzamentaria e estean reflexadas as subvencións nominativas, que son as de menor cuantía, e, en cambio, as subvencións que xa terán aos clubes, que son as que lle afectan de maior cuantía, pois non sexan refrendadas en pleno. E, ademais, permíteme que estemos rebuscando e mirando, e non vimos ningunha exposición pública do Plan Estratégico de Subvención. Sí que foi publicado no BOE no seu día, creo que foi o 5 de abril do 24, pero non vimos que houbera exposición pública, nin puderamos facer ningún tipo de alegación ao respecto. E remarcar, ademais, que creo que Rianxo é o único concello da provincia da Coruña que creo que aprobou o Plan Estratégico de Subvencións por decreto da alcaldía. O resto dos concellos, como xa dixemos aquel día, foi a pleno. E a justificación política e técnica, evidentemente, o control democrático, reforza o papel da corporación como órgano de fiscalización, garantindo que o movimento de fondos entre distintas líneas de subvencións sexa debatido e votado con transparencia, seguridade xurídica, para establecer un procedimento claro que impida a arbitrariedade na xestión das partidas destinadas ao tecido asociativo de Rianxo. O facemos para poder evitar situacións como a que se dou en este novembro e decembro de 2025, donde o Concello de Rianxo, neste caso o alcalde, anuncia axudas por importe de 10.000 euros ás AMPAs. Depois vemos nos informes de intervención que só se executan, creo que eran 1.800, e despois facemos ese xogo de cambio de partidas e anunciamos que se incrementan as partidas a material escolar e a equipamento de material informático. Entendemos que ten que haber outro tipo de proposta comunicativa, ten que haber outro tipo de proposta de diálogo entre a oposición, e ao final este tipo de situacións nos obliga, señor Bustelo, a chegar a este punto de ter que facer unha emenda para poder entender exactamente o que están facendo. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Tomando nota de algúns comentarios que me dirixiron, e creo que merecen tamén ser contestados en algúns deles, porque ademais, sinceramente, algúns son bastante rechamantes, non? En todo caso, pediríes antes de comezar que a futuro, polo menos, e non sei se o fixemos tamén no seu día, que evitaran certos comentarios sobre o eminente traballo técnico que hai detrás dun proxecto como este que temos aquí de orzamentos, non? Podemos poñer dúbidas, efectivamente, sobre se as previsións que se fan son as máis axeitadas ou non, se coincidimos á hora de priorizar un gasto ou outro. Podemos debatir sobre moitas cousas. Agora, falar de falta de rigor e falar de pouca fundamentación nas previsións, etcétera, desta, cando insisto que hai detrás non son ocurrencias de quen lles fala, ni moito menos, senón que é fundamentalmente un traballo técnico, pois merece, do meu punto de vista, polo menos usar outro tipo de expresións, senón directamente evitadas, non? E despois chama a atención, ademais, que nun orzamento como este que se trae, que aborda cuestións tan importantes como as que relatei na miña exposición, pois que ademais, díxose outra das frases que se dixo foi algo así como non abordamos o orzamento con profundidade, notase particularmente, e añádese que naqueles aspectos positivos do orzamento, que se entenden como positivos, o que se está facendo é recoller os froitos de outras legislaturas. Bueno, habría quizás que comentar que tamén nos aspectos negativos se están recollendo os frutos de outras legislaturas, non son os positivos, porque fíxense ademais, os grupos que anunciaron a abstención a este punto, ademais de compartir goberno nestes últimos anos, algún deles incluso, se non fallo nas miñas contas, ocuparon responsabilidades de goberno 43 dos últimos 47 anos.
nesta casa, non? Entón, algunha responsabilidade sobre que cheguemos ao ano 2026 sin RPT no Consello de Rianxo terán. Algunha responsabilidade terán. Algunha responsabilidade sobre que a día de hoxe todos, senón todos os servizos municipais estén en situación de precariedade, como además recordan unha e outra vez, home, algunha responsabilidade terán, dixo eu. O que non se pode pedir, porque ademais é unha miña exposición, xo fixen durante esta legislatura en múltiples ocasións, fixen ademais na miña exposición, non? Comentei cales son as previsións ou en que fase están as regularizacións de algún dos servizos en precario. Falei do lixo, no que, efectivamente, xa dixeron que non miran a proposta con moita profundidade, pero se o fan, verán na proposta pois esa partida para abordar o traballo técnico de regularización do servizo do lixo. Evitaron falar da EDAR, evidentemente, a EDAR, desde que se asumeu, como dixen, supónnos un gasto de 300.000 euros ao ano que fixemos traballar para corrixir esta situación. E supoño que axiña o conseguiremos. Outro servizo en precario, suministro da luz, falei dese traballo que se está facendo. O que non nos poden pedir, dende o meu punto de vista, é que en 3 anos resolvamos a situación de todos os servizos que están en situación, non de todo regular, non? Bueno, se acadamos a avanzar nestes, se acadamos a avanzar tamén noutras cuestións, pois eu creo que xa nos podemos dar cun canto nos dentes, verdad? E pouco máis, como insistían sobre todo en querer verter dúbidas sobre unhas previsións de ingresos, uns gastos, segundo recortados, que non teñen ese fundamento, ese criterio que demandan. Comentaban dentro do BNG, hai un recorte de algo máis de 100.000 euros no gasto eléctrico que non se sustenta. Bueno, xa eu antes, na miña intervención, se informara que efectivamente nos últimos 2 anos houve un aforro de máis de 200.000 euros, algo máis, por tanto, deses 100.000 euros de gasto que agora botan en falta, non? E sobre as previsións de ingresos, pois xa lles falei tamén. Entón, bueno, vincular xa para máis INRI, non? Falaban incluso que o que facemos con todo isto algo así como priorizar os intereses electorais de Rianxo en Común, que deben nos de conocer bastante mellor que a min, por diante de outros intereses. Non é certo. O que facemos é priorizar os servizos públicos, darlle continuidade a todo canto conseguimos facer no capítulo de transferencias correntes. Non falaba de moitas delas, de axudas ás AMPAs, que agora se cuestionan, de axudas á cofradía, que agora se cuestionan. Bueno, non vou ser eu quen revise o sentido do voto do grupo sobre todas esas cousas cando as creamos. Fajan vostedes ese traballo, revisen o que fixeron cando trouxemos aquí todas estas cousas, ou o que fixeron tamén cando trouxemos aquí o Orçamento 2024, que incorporaba xa moitas das cousas que agora nos piden que temos que mellorar, non? Entón, bueno, a proposta que facemos de orzamento, como dixen na miña exposición, é a mellor que se pode facer, permítenos seguir traballando da mesma maneira que vimos facendo, atendendo moitos servizos, atendendo dificultades que se dan en moitas das aldeas, en moitos espazos públicos, e permítenos, ademais, insisto, por primeira vez na nosa historia, poñer as bases para dotarnos desa RPT fundamental. Pero mesmo que dixo unha cousa, tamén teño que dixir a outra, evidentemente, e neste caso agradecerlle tamén a altura de miras aos conselleiros do Partido Popular por ese voto afirmativo e pola disponibilidade, por tanto, a sacar adiante proxectos tan importantes como os que relatamos ao largo da miña intervención. Pasamos entón á votación do punto, votos a favor. Señor alcalde. Perdón, primeiro votamos a inclusión da emenda e despois votamos... Só unha cousa, sería posible que nos informaran de cal era o quórum necesario para que se aproben os orzamentos? Para saber se sempre é maioría simple. As únicas son contadas cando é maioría... Entendo que ca nosa abstención o presuposto sale aprobado igual, non? Non, sale aprobado cos votos a favor do Partido Popular, nunca súa abstención. Está equivocado, ponte millor. Gracias. Votamos entón a inclusión da emenda e se despois votamos a inclusión do punto ca emenda no caso de que se incluya, porque xa lle adianto ademais que como somos moi autoritarios vamos votar a favor da emenda, ainda que non vamos despois votar a favor do orzamento. Votamos a inclusión da emenda, votos a favor, Rianxo en Común, Partido Socialista e BNG, abstencións, Partido Popular. Votamos entón o punto con esa emenda xa enjadida, votos a favor, Rianxo en Común, Partido Popular, abstencións, Partido Socialista e BNG. Queda, por tanto, aprobado o punto, que era o último do orde do día. Pasamos agora a rogos e preguntas. BNG. Gracias.
Comezo coas preguntas. Hai unha obra da Deputación para facer as seiras entre o Paso e a Barraca. Leva meses adxudicada. Por que? Cando se prevé o inicio? Instaron a Xunta algunha obra para realizar na Galiña Azul? En caso negativo, rogamos se asuman estas obras de mellora con fondos propios, descontando despois as achegas ao consorcio. Fixemos un rogo para instar a instalación do bombeo no lavadoiro do Paso. Leva meses a zanxa aberta. Cando se prevé que remate? Cales son os criterios para as reservas en actos culturais? Que persoas se poden beneficiar destas reservas? E outra pregunta, estáse respetando a normativa en canto ao volume máximo en festexos e eventos? Como se está avaliando este cumprimento? E de non ser o caso, por que non se está executando, por que non se está respetando? En canto a rogos, rogamos unha campaña para realizar o uso correcto de contedores, en particular do marrón. Rogamos se realice unha xuntanza sobre o pexón para que nos informen de cal é o seu estado actual. Un rogo recurrente de Rianxo en Común cando se atopaban na oposición era que se realizase a mellora nas luminarias máis arriba de Fincheira antes do barrio do Chicle. Cando se vai, agora que están gobernando, cando se vai facer estas melloras? Pronto estaremos outra vez en ano Xacobeo e hai un tramo sen aseiras perigoso na ponte de Quintáns en Isorna. Rogamos insten dende o Consello á Deputación para que se acometa esta ampliación peonil nesta ponte. Nada máis, moitas gracias. Partido Popular. Gracias. Empezamos cas preguntas. De cara ao verán, cal vai ser a actuación a realizar de cara a decentar o mobiliario das praias, bancos, papeleras, aseos, baños? Necesitase telos en condicións para esas fechas, polo tanto, gostaríamos saber un pouco cales son as actuacións que se van a levar a cabo. Por outro lado, queremos falar dunha moción que levou o Partido Popular fai como ano e medio, donde se estaba a arreglar a balustrada do Campo de Arriba por o peligro que ten de cara a xente que se apoia, sobre todo as festas, como a xente que vai por debaixo, por a peligrosidade que ten, que pode caer en calquer momento. Así que falaste en algún momento de que se vai a reparar, pero bueno, creo que é interesante que se tomen actuación sobre o respeto. Os rogos son os seguintes. En asados do Parque Infantil, ao lado do Castro do Centro Cultural, hai a maleza, invade toda a zona e os rapaces e rapazas non poden exercer a función ao que van ali. Rogamos que se limpen. Do banco diante do busto de Castelao está podre, faltan elementos. Entendemos que é necesario arreglalo, deixalo, decentalo en condicións para que as persoas que están por ali que preste servicio para elas. A fonte do Campo de Arriba está sin agua, precisase tamén poñer en funcionamento. Algo que temos aí ao lado que o ve todo o mundo, parece mentira que dentro do casco urbano que esa fonte non teña o que ten que ter, agua. Na punta de Fincheira hai un pino que está totalmente seco, non ten gravedade a día de hoxe, pero sí que está seco, non sabemos se vai caer dentro dun mes ou dentro de 2 anos. Realmente a persona que vai por ali non lle vai agradecer que lle caia un pino encima, vale? Entonces rogamos que se retire ese pino. Na fonte da Laxe pequena, onde cruza o río, hai unha valla de obra que se leva moitísimo tempo ali colocada en ese lateral sigue sin arranchar. Rogamos que se adecente esa zona. Outra que os veciños é a reparación dos contenedores existentes, xa que moitos deles están rotos, faltan rodas e, polo tanto, son incómodos para a vecindade. Moitas gracias. Moitas gracias. Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Permítanos recuperar algún dos rogos que lle fixamos no pleno anterior e que nos parece de
de interés. Bueno, unha pregunta. Que está pasando outra vez un mes despois? A pesar de preguntarlle por a situación do ROM, volvemos a estar nunha situación igual. É dicir, si hai consenso de todos os grupos municipais de novo, se o grupo de goberno está de acordo, se o BNG está de acordo, se o Partido Popular está de acordo e se o Partido Socialista está de acordo, respóndanos realmente cal é a situación problemática que se dá para que Rianxo teña un ROM e, sobre todo, valorar cal é a intervención veciñal nos plenos. Ese é realmente o interés da aprobación do ROM. Por lo tanto, rogámoslle que nos responda a esa pregunta feita no pleno anterior. Con respecto aos rogos xa deste pleno, dende o Grupo Municipal Socialista trasladamos as queixas da veciñanza dos Loureiros por a falta de limpeza na zona, que está a provocar a presencia de ratas, chegando incluso a entrar nas vivendas. Por iso, rogamos ao Goberno Municipal que actúe con urxencia, procedendo á limpeza desa zona e revisando e reforzando o protocolo de ratización para garantir a súa eficacia. Rogamos e trasladamos a preocupación da veciñanza polos tramos de asfaltado que se están a levantar, provocando riscos aos peóns e aos vehículos. Volvemos a facer referencia a eses asfaltados que se fixaron hai, creo que 2 ou 3 meses, e que xa hai socavóns en eles, o que implica un doble custo para as arcas municipais e, sobre todo, esa sensación de que ao mellor ese modelo de asfaltado ou ese tipo de asfaltado se debía de facer en outro sentido. En tal caso, rogamos, señor Bustelo, que se o Concello de Rianxo destina 300.000 euros aos asfaltados, canto menos haxa un proceso de licitación, ou canto menos haxa unha situación contractual, ou canto menos envíen as facturas aos grupos da oposición para poder comprobar que hai ese gasto real, porque nos no orzamento vemos reflexado 200.000 euros, entonces non sabemos exactamente en que situación está esa cuantía. Rogámoslle, señor Bustelo, que arranxe a valla das pistas polideportivas do Colexio Castelao. Insistimos nas situacións de risco, insistimos en que se debe de priorizar cales son os intereses da veciñanza antes dos intereses do goberno. Creemos que todas as actuacións que se fan, evidentemente, son interesantes, pero as prioridades marcan un pouquiño a intención de goberno. E nós creemos que a seguridade da xente que usa as pistas municipais, as únicas que hai aquí na parroquia de Rianxo, pois eu creo que apremia. Rogámoslle por segundo e por terceiro, por cuarto pleno consecutivo, na pista que dá acceso ao Colexio Brea Segade, na pista que dá acceso a Orille, eu creo que xa non collen máis baches, xa non collen máis rebacheos. Entonces, rogámoslle que fagan con este presupuesto de 12 millóns de euros. Eu creo que é interesante destinar unha cuantía importante a remodelar ese espacio, polo que transita de forma continua e diaria autobuses escolares e familias que levan os seus fillos e as súas fillas ao colexio. Rogamos que se faga unha auditoría dos espacios públicos e valoren os riscos que hai en cada un deles. Facemos referencia ás pistas polideportivas en todo o noso concello e facemos referencia aos espacios lúdicos. Comentaba o voceiro do Partido Popular desa árbore seca en Fincheira, xusto encima do parque que temos aquí no campo de arriba, xusto a escasos, creo que 80 metros do concello, hai un árbol seco, co risco que eso supón, e se pasa por ali casi todos os días, e, bueno, eu entendo que haxe que facer esa auditoría para determinar cal é o estado de risco dos espacios deportivos e dos espacios sociais para que a veciñanza estea tranquila. Con respecto ás preguntas, en que situación está o contrato menor que se aprobou en novembro para a xestión do transporte da quinta fracción a Sogama? Creo que era un contrato firmado por 2 meses, creo que era novembro e decembro do 25, non sabemos en que estado está actualmente ese contrato. Pregunta, ao final exactamente que é o que se vai a facer na parcela que está xunto ao auditorio?
Por un lado, creemos que ese acordo que se aprobou con Portos, pois creo que lle carga ao Concello con demasiadas exixencias, máis das que tiña, e nos xenera dudas, porque vemos que as publicacións que fai a Xunta de Galicia fai referencia a un aparcamento, e as publicacións que fai o Grupo de Goberno fai referencia a espacios sociodeportivos. Entonces, exactamente que se vai a facer e que importe necesario para dotar ese espacio de elementos sociodeportivos. E se ao final o que se permite facer é un aparcadoiro, rogaríalle, señor Bustelo, a que reconsiderara esa postura, se sentara de novo con Portos e co responsable da Xunta de Galicia e que determinaran que eso é un espacio de uso sociodeportivo para Rianxo. Pregunta: cando se vai a convocar a Comisión de Seguimento do Ciclo Integral da Agua? Esa Comisión de Seguimento do Ciclo Integral da Agua é exactamente igual a que se convocou en 2017 e que entendemos que en 2018 xa houbo un dictamen. A día de hoxe non temos constancia algunha desa Comisión de Seguimento, co cual entendemos que hai pouca vontade de avanzar no servicio, de licitar o servicio para a xestión do ciclo integral da auga. Pregunta: vostede foi esta semana, tal como publicaba nas súas redes sociais, e mantivo unha reunión ca conselleira do Mar, o cual nos alegramos profundamente que haxa esa relación institucional fluida e que seguramente redundará de forma positiva en Rianxo. O que sí que nos gustaría, señor Bustelo, ver en esa reunión que mantivo a defensa do sector mariñeiro de Rianxo, a defensa dos nosos mariscadores e das nosas mariscadoras, que están a pasar por unha situación complicada, crítica, e que seguramente en breve lles obligue a deixar o mar. Eu creo que esa imagen co que está aflorando estes días sobre esa aportación de 700 euros da Xunta de Galicia ao sector marisqueiro, que ao final lle vai a quedar en 380 euros ao mes, pois creo que esa foto era interesante reivindicar a defensa do sector marisqueiro en Rianxo. E en tal caso, sería interesante facer unha defensa dende o Consello Municipal do Mar. Creo que se publicou alá por o 20 e pico de enero do 25, se publicou creo que hasta 5 noticias ao respecto. A día de hoxe non hai nin a primeira reunión, non sabemos nin se está constituído, nin quen está, nin se houve algunha reunión, non sabemos absolutamente nada. Entonces, cal é realmente a situación do Consello Municipal do Mar? Pregunta: non temos que esperar a ter un orzamento de 12 millóns de euros, Bustelo, para incrementar o servicio de limpeza nos colexios. Vostede cando foi da consolidación do personal, houve personal con moi bo criterio, ademais, que estaba a xornada parcial, e vostede propuxo que lle deran a opción de que se incrementaran as horas de traballo. Pero, en cambio, os colexios quedaron desatendidos, en algún caso, hasta 3 días. Pódense dar moitas situacións, señor Bustelo, pero é algo que se empeza a reiterar, e non sei se este orzamento de 12 millóns de euros será capaz de solventar esa situación. E despois unha pregunta que nos ten un pouquinho en vilo. É dicir, o Concello de Rianxo dispón de un coche de uso público. Ten un coche... Bueno, vou facer a pregunta de outra forma. O Concello de Rianxo dispón dun coche público de uso privado? E a pregunta non a facemos nós, sino que nos di a veciñanza: oye, que pasa con este coche que se usa para todo menos para o Concello? Señor Bustelo, procedemos a facer como xa creo que norma, enviamos as preguntas por escrito. A pregunta número 1: que medidas pensa adoptar o Goberno municipal para corrixir as obras non rematadas e garantir que os asfaltados executados non continúen deteriorándose prematuramente, evitando así un mal uso dos recursos públicos? Facemos referencia ás obras de Pousada, que vostede dixo en 2023 que se iban a repasar. Falamos das obras de Quintáns, que vostede dixo en 2024 que se iban, 2025 que se iban a repasar, e facemos dos recentes asfaltados.
Pregunta número 2. Que medidas concretas e en que prazos vai adoptar o Goberno municipal para rematar as obras pendentes en Quintán, onde a xente sigue sin poder conectarse á rede, en Pousada, en Vilas 1, e para solucionar de maneira definitiva os problemas de filtracións no pabellón polideportivo municipal de Rianxo? Pregunta número 3. Cal é o motivo de que a día de hoxe non se iniciara a obra de mellora de eficiencia enerxética no edificio de servicios sociais, tendo un prazo de execución de 4 meses en que nin sequera estea colocado o cartel de obra, nin que se cumpriran as fases previstas no contrato? Existe risco da pérdida de subvención por estes incumprimentos? Pregunta número 4. Como xustifica o Goberno municipal que tras o ano e medio de funcionamento o servicio de atención de Perá siga sen licitarse, se chegara a pechar en agosto incumprindo as bases da subvención e se estean a xestionar máis de 200.000 euros sen contrato? Non existe risco de ter que devolver a subvención e non consideran grave esta situación? Pregunta número 5. Cal considera o Goberno municipal que é o espacio máis axeitado para ubicar unha aula enogastronómica? Pregunta número 6. Cal é o estado de seguimento das mocións aprobados polo Pleno que competen a esta comisión e que medidas concretas se adoptan e en que prazo se prevé cumplir as mocións pendentes? Permítame, señor Bustelo, unha última cuestión e que fai referencia ás obras que están executando na parada de autobuses. Gustaríanos saber se hai permiso ou autorización de patrimonio para executar esas obras, xa que na documentación, nese acordo que vostedes suscribiron con Portos, fai referencia exactamente a ese tipo de obrigas por parte do Concello e que algunha delas, se son incumplidas, causa de resolución. Co cual nos gustaría saber se vostedes dispoñen deses permisos para poder executar esas obras. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Contestarei a estas preguntas que formulaba por escrito, dado que é a miña obrigación, outras se cadra contestarei no vindeiro pleno. En relación á pregunta primeira, se queren pasan-nos indicación deses puntos nos que se fundín hai algún deterioro dos asfaltados feitos, pasaremos a revisar. En relación á pregunta 2, veño contestando de maneira reiterada, no último pleno, sin ir máis lonxe, expliquei con detalle a situación da obra de Vilas 1 concretamente, non vou andar cada pleno repetindo as mesmas respostas. A pregunta 3, en relación ás obras de servicios sociais, está explicada e reexplicada tamén pleno tras pleno. A obra está iniciada, continuará ademais a partir do día 13 de abril. Non se preocupe que non vamos perder esa subvención. Na pregunta 4, a licitación, como xa saben, iniciouse, houve que retrotraer o procedimento, tamén se ten explicado, está, por tanto, iniciada, pendente de culminar. Non se preocupe que tampouco perderemos esa subvención, parece que ten ganas. En relación á pregunta 5, pregunta onde entendemos que é o mellor sitio para unha aula enogastronómica, pois depende das características da aula, depende do que se lle queira, o obxecto que se lle queira dar, depende de moitas circunstancias. E en relación á pregunta 6, pregunta polas distintas mocións que se foron presentando. Aquí tomamos nota de todo o canto nos propoñen. Como saben, ademais, trátase de implementar cando se pode todas aquelas cuestións que se poden. Sin ir máis lonxe, no punto anterior falaba dunha moción que vostedes trouxeron aquí para modificar as bases de execución do orçamento para que o plan estratégico de subvencións fora abordado polo Pleno. Bueno, pois hoxe no orçamento incluíse esa moción que vostede trouxe no seu día, é dicir, cando se traen mocións escoitanse, aténdense, votanse, e cando se pode execútanse algunhas, outras non se executan. Respecto das outras preguntas, só un par de cousas. Respecto do que falei que a conselleira, non sei se está vostede informado de todo o que abordei con ela ou non abordei con ela. Gardo, en todo caso, nesa lealtade institucional que debo ter, non? E, por outro lado, se ten algo que comentar sobre o uso de calquera tipo de vehículo municipal, fago abertamente. Eu boto mandos vehículos municipais cando entendo que o necesito, e, por outro lado, cando teño que usar o meu para ir a calquera sitio, a Deputación, a Santiago, as consellerías, ou onde sea, non paso tique deso, ningún outro gasto ao Consello. Por tanto, permítame tamén ese tipo de licencias, non? Preguntaba o PP, o Partido Popular, por las actuacións previstas en relación ao mobiliario de praias. Empezamos estes días
con eses intensos traballos de ir preparando as praias cara ao verán, cara aos próximos días festivos, ademais que se prevé bo tempo, acompasado con eses traballos, pois irase facendo ese traballo tamén no mobiliario urbano. Creo que a próxima semana, se cadra igual xa a final desta, nos bancos situados a carón da Praia da Torre, pois xa se comenzará tamén a cambiar, senón a estrutura inteira, os listóns, que tamén están moi deteriorados, etc. Por tanto, irase tamén facendo eses traballos en cada un dos areais na medida das posibilidades, non? Está pendente esa cuestión da balaustrada, da que falamos, fíxose recentemente un traballo que ten que ver con outras partes desta zona do campo de arriba, que ten que ver cos bancos, que ten que ver con unha serie de cuestións, e inmediatamente se irá co tema da balaustrada. Comentaba tamén o tema do banco situado junto ao busto de Castelao. Os dous bancos están deteriorados, un cambiouse a semana pasada, cambiouse por unha estrutura nova. Tamén nos próximos días iremos ca outra parte que ten máis dificultades por esa forma serpenteante e ten máis dificultades para encaixar outros elementos que xa temos á nosa disposición por aforrar na maneira do posible, non? Tamén o tema da fonte daqui do campo de arriba, que efectivamente leva un tempo sin auga, é bastante habitual por atasco da rede que conecta a fonte ca arqueta que suministra. Botaron un vistazo estes días, o próximo martes está previsto facer unha limpeza máis en profundidade destas cousas, non? E pola parte do BNG, preguntaba pola normativa de eventos e demais, cando hai un evento, unha festa ou calquera outra cousa desta índole, hai que presentar un pequeno proxecto con indicación de orquesta ou palco, etc., que ademais ten que ser supervisado por un enxeñeiro, que tamén se fala un pouco das cuestións de aforo e demais, e iso, a través da policía local, requírese cada vez que hai un espectáculo. Por tanto, entendo que sempre que hai un espectáculo e se pide permiso e se presenta ese documento, pois está, na medida do posible, ademais a través da nosa policía local, pois garantido que se cumple a normativa vixente de espectáculos. Se hai alguna cuestión particular que debamos revisar, pois se nos informan, pois estaremos pendentes de algún momento particular, non? En relación á reserva que preguntaba dos actos culturais, non é moi habitual, de vez en cando sí que se fai a petición, pasou recentemente a petición dunha entidade sen ánimo de lucro que traballa con persoas con discapacidades e que se nos pideu a reserva duns espacios para actuar, para participar nos actos culturais. Fíxose, supoño que ven por aí a pregunta, e despois eso motivou un pequeno malentendido respecto de outras butacas e demais, pero solventouse en todo caso por estas cuestións nadie queda sin asistir a un espectáculo se que o desexe, non? Estánse facendo obras na Galiña Azul de mantemento pola nosa parte, algúns que non son tan de mantemento, que son investimentos un poquinho maiores. Facemos ese listado de obras que se levan a cabo e remítese, por suposto, ao consorcio para que o teña en conta. A súa vez tamén se lle remiten as necesidades, outra cousa que sean máis ou menos dilixentes á hora de acometelas. Eu preguntaba tamén pola asera na barraca, o último que sei que para a obra xa está licitada, axudicada, etc. Estaban recentemente pendentes de evaluar con Fenosa a conveniencia de eliminar uns postes, quitalos dali para poder facer a acera sin atopar no medio dela tropesos ou postes que dificultaran o tránsito. Por tanto, unha vez que se resolvan eso, supoño que non tardará moito a execución da obra. Preguntaba tamén por un bombeo respecto no paso, non lle entendi moi ben a pregunta. Ao rematar o pleno, cando se fai o favor de comentarnos, porque non entendi moi ben, nin lembro agora mesmo unha obra nosa que se estea levando a cabo ali nesta zona na que comentaba, entón depois se quere comentámola sinceramente. E, como é costume, abres un turno se a gente público quere facer algún comentario. Sí? Pedido de sempre, o ron, que non entendí nada do que dixo con relación ao ron. A ciudadanía necesita ese ron. Necesitamos transparencia nos presupostos, porque acabamos de escoitar que ainda fase de 700.000 euros, nada baladí. Estamos nun proceso de crisis a nivel internacional. Non sei se vostede o ten en conta a hora de organizar as festas. Tampouco hai un plan de emerxencia con relación nin a Guadalupe nin ao resto das festas. Hai moita xente que ten problemas, e temos problemas precisamente cos fogos de artificio. Non sei se vostede contempla dentro das playas o acceso aos cans, como sempre pedimos unha playa para cans.
O importante de todas as veces é como vai ser o servicio de socorrismo, si realmente a cadeira de rodas vai a estar ali a acceso para minusválidos, porque no seu día sempre estuveron tiradas ali na nave de obras, na Pedreira. Esa nave que moitas veces queda aberta ao chou, está chea de silvas. E despois, o máis importante, que é o centro de día, queríamos saber que tipo de relación ten vostede, xa que ten moi boa Cadomar, a ver se ten moi boa tamén con servicios con Fabiola, para que nos traia un centro de día para Rianxo. Levamos 9 anos loitando, estivemos casi un ano encerrados, e a pesar de que vostedes nos quitou as pancartas, pois todavía estamos aí resistindo, pero queremos, ademais, que nos diga que tipo de concesión vai a facer con relación á Diputación, se vai a facer unha cesión gratuita, se vai a facer onerosa, se vai a facer unha concesión demanial, non sabemos que tipo de acordo vai a saber, porque como todo isto non hai transparencia ninguna, votaron todos en contra a unha proposta que fixo o PSOE con relación a facer unha comisión de transparencia polo centro de día, non o entendemos. Xa nos van morrendo xente precisamente non teñen lugar a ese servicio. Entonces queríamos saber exactamente cal é a verdad, aparte do que vostede publica habitualmente nos medios de comunicación, que consideramos que solamente é unha estrategia a nivel de voto, pero que temos moita necesidade dese centro de día. E rogaríalle que cando vostede lle este falando me mire, porque eu tamén o miro a vostede cando está falando. Sí. Moitas grazas, damos por rematada a sesión.